O Noia Júnior busca o ascenso á primeira división galega masculina ante os 6 do Nadal. Os amarelos queren poñer a guinda a unha gran campaña. A temporada de baloncesto afronta o seu final e aínda pode deixar algunhas alegrías na comarca. O Club Baloncesto Noia Clínica Juana Tei xogase esta fin de semana o seu ascenso á primeira división galega júnior masculina. Os amarelos buscarán conseguir este fito o domingo, data sinalada no calendario, xa que se medirán os 6 do Nadal no pabillón coruñés de Agra 2. O decisivo duelo arrancará ás 4 da tarde e nel veránse as caras os dous aspirantes a gañar a segunda división e a promocionar a unha categoría superior. Noia e 6 do Nadal chegan a este encontro como invictos, xa que na fase da liguilla venceron nos dous choques que disputaron. Os amarelos, adestrados por Ángel Castro, superaron o Cambre na casa tan só por un punto, mentres que na súa visita ao Cidade de Lugo impuxeronse por 15. O equipo noies está formado por 8 xogadores xuvenís e terán tamén o reforzo de algúns cadetes para loitar polo ascenso á primeira división. Noia Clínica Juana Tei e 6 do Nadal veránse as caras o domingo ás 4 da tarde no Agra 2, co obxectivo de pechar a temporada por todo o alto coa promoción de categoría.